A Xunta de Galicia, a través de Agader, segue a impulsar o emprendemento no rural e o caso da empresa noiesa Dubraseda beneficiaría dunha axuda de 200.000 euros para a posta en marcha dun obradoiro de panificación que na actualidade xa iniciou o proceso de produción e comercialización de masas ultracongeladas. Que foi, pues suxeito de unha subvención por parte de Agader, por parte da medida líder, a través do Grupo de Desenvolvemento Rural de aquí de Loa. E nos, foron 200.000 euros, o que, se concediu esa subvención e estamos aquí, para ver o que se fixo, ver o que se están facendo, polo que me din magníficamente, ampliando o que é o negocio e dándolle o que este impulso aos nosos produtos de calidade aquí de Galicia. Ademais, a aposta polo emprendemento no rural que promoven os fondos líder, a Administración tivo en conta o carácter innovador deste proxecto e a importante creación de emprego que suporá. É un proxecto que empezamos o ano pasado, a partir de agosto, fundamentalmente ímonos dedicar á fabricación de masas dulces e saladas, ultracongelamos con nitrógeno, co cual o produto damoslle un plus, damoslle un produto que non vai perder nada na congelación. Basicamente, imos traballar con moita materia prima galega e daqui proveedores locales. Pola súa banda, o alcalde de Noia agradeceu o interese da Xunta por abrir novos escenarios empresariais na localidade. Destacou a recente inversión da Consellería de Industria no polígono, coa pavimentación das vías interiores por valor de 90.000 euros. E unha actuación de pavimentación nos viais interiores do polígono que supuxo un investimento de preto de 90.000 euros, con mellora da capa de rodadura, pintado e sinalización deses viais